Como número 1 por la provincia de Coruña, Diego Calvo Pouso. Como número 1 por la provincia de Lugo, Francisco Conde López. Como número 1 por la provincia de Ourense, Marisol Díaz Monteira. E como número 2 por la provincia de Pontevedra, Alfonso Rueda Valenzuela, provincia por la que teño a honra de encabezar as eleccións e a lista electoral para o 25 de setembro. Como ven, as persoas que acabo de citar son persoas que teñen experiencia, son persoas que teñen xestión, son persoas que coñecen as súas responsabilidades, son persoas representativas e hai un denominador común, son persoas que non teñen outro obxectivo que acertar e responder os intereses exclusivos de Galicia dende os servizos públicos. Todos os membros da candidatura temos moi claro que a nosa obriga é ofrecer máis que os demais partidos. Todos os membros desta candidatura sabemos perfectamente que as siglas de un partido teñen que trascender o proxecto de Galicia e temos tamén o compromiso de que as listas electorais teñen que ser un punto de encontro. Un punto de encontro para ofrecerlle a Galicia unidade e entendemento. Máis que nunca, Galicia precisa iso na política. Unidade, entendemento, proxecto, estabilidade. E para iso necesitamos que as listas electorais sexan un punto de encontro de distintas sensibilidades. Quero, para concluir, decirles que, por suposto, buscaremos e buscarei o voto dentro das persoas que depositaron a confianza do Partido Popular nas últimas eleccións do ano 12. Buscarei tamén o voto dentro das persoas que retiraron a confianza do Partido Popular en algunha das últimas contiendas electorais. Pero quero decirles que non renuncio a sumar a ciudadanos que non están de acordo en como se está plantexando a política por parte dos partidos, os que confiaron o seu voto en anteriores citas electorais, a ciudadanos que podan ter unha ideoloxía parcialmente distinta da ideoloxía principal dos votantes do Partido Popular, e quero decirles que a esos ciudadanos llevamos a ofrecer un goberno estable, un goberno das maiorías, e un goberno donde eles se sentan cómodos. O que parece evidente que hai dous consellos que van a ir postos de salida. Presidente, sí, quería facer unha pregunta. Quería saber se os conselleiros van a ir en postos de salida nesta.